se despois de 40 e pico días temos mercancía nas tendas e non teñen as persianas baixas, algo, de algún sitio veñen, está claro de onde veñen, que temos moi claro. Bueno, hoxe estamos aquí por un xuizo que temos contra a empresa Lidl, sería por vulneración ao dereito a folga. Levamos 40 días, máis de 40 días en folga, e a empresa, pois, dende o primeiro día de folga, pois, estivo vulnerando, non? E de primeiras trouxeron traballadores de fora de Galiza, estiveron traballando unha semana dentro do Lidl almacén, de feito, unha das noites, que eles non fan turnos de noites, a empresa entrou cos seus coches e con traballadores para traballar de noite. Chegou unha inspección, se paraliza o que sería, pois, bueno, que venían traballadores a traballar ao Lidl almacén Narón, pero a empresa sigue vulnerando pois, da maneira máis sutil e máis impresentable que se pode decir, non? Que sería o que Lidl almacén Narón conleva o que sería toda Galiza, Asturias e parte de León, levan todas suministrar a todas as tendas desas comunidades e a partir de agora o que fan, a partir desa semana, o que foron facendo foi vulnerando ese dereito a folga, pois indonos aos líderes almacéns de o que sería Madrid e País Vasco. Están suministrando todas as tendas, saben perfectamente que eso non se pode facer e tivemos que chegar pois, a xuízo para que realmente a empresa pois non siga vulnerando este dereito a folga e que os traballadores teñan a liberdade de poder facer a folga o máis posible, o máis fácil posible. Non? Aparte de resaltar un pouco a actitude da empresa, que, bueno, que non lles importa aos traballadores que levan 40 días ou máis na porta desde o 14 de febreiro, non se sentan nin a escoitar o que queren, a actitude chulesca, limítase a coller seguridade privada para eles como se fóramos delincuentes, eles pues, non teñen preocupación polo que está pasando, porque estamos ao 100% da plantilla. A maiores tamén xente temporal que bueno, coa súa situación contractual pois é máis difícil secundar unha folga deste tipo. Bueno, non eles pois non se ve preocupado polo que está pasando, ademais das ilegalidades que están facendo eles, que bueno, que é o respeto que lle teñen os seus traballadores. Ningún achegamento desde o primeiro día, ningún achegamento de ningún tipo. Non, nin escoitar, eles se limitan a eso, que queremos cousas imposibles, que queremos cousas un convenio, ni ninguén falou de eso porque non saben o que queremos. En realidad, no haga así que no acto de conciliación, pois pusemos uns puntos en riba da mesa que non son, quero dicir, máis contratos indefinidos, menos tempo parcial, que hai moita parcialidade na empresa. Eles non sei en que se basan en eso, pero bueno, non hubo ningún achegamento. Non?